Héctor Caldas, Marcos Mancho, e, bueno, son dous homes do rural, que son do rural por elección, onde viven mil peripecias. Sí, escollen ser tamén, bueno, son do rural tamén pola súa forma de ser, pola súa forma de afrontar a vida, de aí que sempre que teñen, como temos no espectáculo, ese leitmotiv de veño que veña hai que rir, non? O mal tempo, boa cara. Ademais, creo que vos considerades os rural influencers. Desde logo. Caldas e Mancho, todo aquilo que atacan van con decisión e sempre consideran que son os mellores. Somos os auténticos rural influencers. Pero para eso tamén tendes un vestiario, de aquí solamente traemos unha cousa, pero tendes moitas pezas de vestiario que creo que tamén elexistes vos. Efectivamente, bueno, esta é a máis característica, non? Digamos, creo que isto é recoñecible alá onde vayamos. Digamos que é a pedra angular de Caldas e Mancho como a capa de Superman. Efectivamente, danos superpoderes. Isto, o polo, pois, xa de pronto como que xa tes outro ser, non? Xa tes outra forma de comunicar, xa estás aquí. Parece que hai unha convivencia xa co... Xa non ves todo igual, home. Xa parece que vos ven o tono de humor, porque de eso trata un pouco a obra, non? Para presentarnos máis, non? Quen nos queira ver, que ten que vir ver o espectáculo, non? Caldas e Mancho, rir. Ah, vale. E que hai ese espectáculo que nos conta? Resume. Non contes todo, non fagas spoiler. Poderíamos contar moitas cosas, pero eu creo que poden ver as pequenas píldoras do que trata o espectáculo, poden ir vendos no noso Instagram, caldas.e.mancho, onde aí vamos ir deixando tamén as próximas datas, vamos dando pequenas píldoras e vais a ver un pouco a través cal é o vehículo que utilizamos para contar e que queremos contar. Hai fotos, viñetas, vídeos, bueno, un pouco de todo. Pero un pequeno spoiler para enganchar ese a xente, un chisquiño. Eu creo que o maior spoiler está no título. Rir. Como algo vital, como algo necesario, como algo que terapéutico. E o subtítulo. Unha obra cómica que máis que unha obra cómica é unha aventura cómica de rural influencers. Quero dicir, son dous homes do rural contemporáneos onde todos, digamos que a parte forte deste espectáculo é que a xente se engancha a historia porque todos pasamos por esas mismas vivencias, pero aquí está o punto de vista de Caldas e Mancho, que sempre vai a dar unha volta cómica a todas esas vivencias e vámonos sentir todos seguramente, esperemos que todos os espectadores se sintan recoñecidos nesa historia e, sobre todo, eso, rir, que rían. E que non se enganen ca foto da portada, que vamos vestidos moi clásicos, sino que durante o espectáculo pois vai evolucionando, é algo moi moderno, incluso que vai moi ligado, que vai pasar o ano que ven, de moita actualidade. Vale.